Bos días, empezamos. Bueno, rematado o Consello de Asunto de Galicia, paso, como sempre, a darlles conta dos asuntos máis importantes debatidos e acordados. O primeiro, na área de educación, ten que ver co pulo que dende hai anos, dende a Asunto de Galicia, llevamos esa chamada revolución silenciosa da formación profesional progresiva, continua estes últimos anos e que nos leva ao acordo que hoxe adoptamos, que é darlle visto e prace a maior oferta de prazas de formación profesional na historia de Galicia, o que incluye implantar 17 novas titulacións ao vindeiro curso. Xa saben que o obxectivo fundamental é, a parte de redignificar a formación profesional, creo que é un obxectivo que estamos conseguindo, hai que ver o incremento de matrícula que se ten producido nestes últimos anos. O obxectivo é, e tamén isto explica o incremento de matrícula, ir adoptando o ensino profesional ás necesidades do tecido productivo galego, é dicir, garantir a maior empregabilidade posible dos titulados de formación profesional. Xa está no 85% en Seral, e se nos imos a formación profesional dual, hai pleno emprego. Estamos no 100% dos que se titulan atopan emprego na formación profesional dual. Por lo tanto, hoxe o que acordamos é, como decía, a maior oferta de formación profesional da nosa historia, que se traduce en incrementar nun 11% as prazas de novo ingreso en formación profesional para o vindeiro curso. Superamos as 46.000, algo máis superamos as 46.700, casi 47.000 plazas para o vindeiro curso, que son 4.540 máis que no curso actual, que xa era unha oferta de récord. Medra oferta en todas as titulacións. Por darlles algún dato máis concreto, un 45% máis na FP Dual, 1.926 prazas, son menor número, pero, insisto, 100% de emprego que a formación profesional de réximen xeral, pero na FP Dual aumentamos un 45% respecto ao ano pasado, e un 52% nas prazas para facer másters dentro da formación profesional e nos títulos de alta especialización. Concretamente, 576 prazas máis en mestrados de FP e 214 en títulos de alta especialización. E tamén ampliamos a oferta de ensinanzas que se imparten en Galicia, ata chegar a cifra récord de 214 titulacións. Implantamos 2 novos ciclos formativos, 153, estes 2 novos ciclos serían un novo grado en aproveitamentos forestais e outro grado en conducción de vehículos de transporte por estrada. Como ven, ambos os títulos de enorme nestes momentos demanda profesional. Hai moitas vacantes e, por tanto, estas creacións responden á necesidade de atender as demandas do mercado. E hai 2 novos másters, con isto chegamos a 22 másters, sería un máster en buscadores, especialistas en buscadores e comunicación en redes sociais, e outro ciclo superior en redacción de contidos digitais, tamén dunha alta empregabilidade. Outra novedade para o vindeiro curso é o reforzo dos títulos de alta especialización, que son títulos que a día de hoxe existen só en Galicia, nesto somos pioneiros, se implantarán probablemente a partir dos vindeiros cursos en outras comunidades autónomas, pero en Galicia xa están implantados e son estudios nos que os alumnos poden cursar dobres titulacións ou mesturar materias de ciclos, de mestrados, de cursos de distintos títulos, en definitiva, facer unha especie de mix personalizado para atender demandas moi concretas e moi altas do mercado laboral. Para que se fa unha idea, son títulos, por exemplo, especialista en vehículos híbridos, en xestión turística, en robótica, en transformación industrial da madeira, ciclos que, insisto, teñen unha alta demanda dende o mercado laboral. No vindeiro curso vanse dar 24 titulacións de alta especialización, que son 13 máis que as que existen agora. Implantamos 13 para este novo curso. Por tanto, seguimos con todo isto, con esta oferta, insisto, histórica, consolidando a FP e a Galicia como un referente na formación profesional, esa revolución silenciosa que nos leva a casi 65.000 alumnos este ano, que é casi o dobre do que había hai algo máis de 10 anos. Por lo tanto, tamén queremos que estes estudios sexan cada vez máis accesibles a todos os galegos, por suposto, no ensino público formación gratuita, pero para faceros máis accesibles incrementamos as prazas que se imparten en centros de FP ubicados no rural.
va a haber 7.635 prazas en concellos de zonas rurais, que son un 11% máis que no curso que agora remata. Outro acordo relacionado co ensino e tamén con turismo é o que nos levou hoxe a aplicar en consonancia coa decisión de implantar as taxas universitarias gratuitas no ensino universitario. Hai un centro adscrito, non pertencente a ninguna universidade, pero sí que ha escrito unha delas, moi relacionado coa Axencia Galega de Turismo, que leva máis de 30 anos formando sectores e directivos de empresas turísticas e excelentes profesionais da hostelería, especialmente na cociña. Saben que é un centro de referencia que a Xunta coida moito, que ten un alto prestixio fora e tamén unha altísima empregabilidade, e queremos seguir facilitando que alumnos se formen en todo este mundo que está tendo cada vez máis demanda aquí en Galicia, por suposto, e fora de Galicia. Por lo tanto, xa digo, en consonancia co acordo respecto aos centros que dependen das universidades, hoxe acordamos reducir a metade o custo da matrícula no Centro Superior de Hostelería de Galicia para o vindeiro curso e tamén duplicar o número de bolsas para o alumnado. A partir de setembro, estudar o grado de xestión de empresas hostaleiras pasará de costar 8.000 euros a custar a metade, 4.000, insisto, en consonancia co que se está facendo coas taxas universitarias. E tamén pasamos de 21 bolsas para os estudantes a doblalas, máis que doblalas, de 21 a 52, que lles permitirán, por exemplo, non pagar nada polo alosamento na residencia no centro. Tamén estas axudas ampliamos a alumnos excelentes que teñan un 8 ou máis de media e os galegos residentes no exterior. Por tanto, seguimos reforzando este centro, facilitando o seu acceso, consolidando a súa oferta formativa e, dentro desta consolidación, está a oferta dun novo curso para o vindeiro período lectivo no Centro Superior de Hostelería, que é un curso superior de chef en pastelería, con 24 prazas. É un curso intensivo, vai durar un ano, con 3 meses de prácticas en restaurantes galegos, e o objetivo é capacitar a futuros profesionais nunha especialidade da gastronomía e da hostelería cada vez máis demandada, como é a alta repostería. Cambiando de consellería, a proposta da Consellería de Política Social, hoxe demos o visto bo a renovar o convenio que dende hai uns anos, igual que con outras entidades que traen coa discapacidade, da Un Galicia, Autismo Galicia, Federación Galega no Cerebral, COGAMI, que probablemente se xa a que atenda máis asociados, casi 27.000 persoas, o que facemos é renovar, como decía, un convenio que xa existía outros anos por valor de 1 millón de euros para axudar a COGAMI, a Confederación Galega de Persoas con Discapacidade, a atender as 27.000 asociados que ten en diversos programas informativos, asesoramento, orientación, intervención social para eles e para as súas familias, promoción da súa autonomía, formación e intermediación laboral, moitos programas que desenvolve COGAMI e que resultarán un poquinho máis sinceros, máis doados con este convenio de 1 millón de euros. A proposta da Consellería de Mar, hoxe dimos o visto e prace a unha nova edición de axudas para apoiar investimentos das empresas que en Galicia se dedican á acuicultura ou á transformación de produtos do mar. 19 millóns de euros para accións que fomenten a calidade ou o valor engadido, darlle canto máis valor engadido mellor a todos estes produtos despois da súa captura, melloras de eficiencia enerxética, melloras de seguridade e hixiene, accións para favorecer a economía circular, aproveitar o máximo posible os descartes na elaboración da primeira transformación, fomentar a acuicultura ecolóxica, ofertar novos produtos ou servicios, en definitiva, todo aquilo que fai medrar a estas empresas tan importantes no tecido do sector primario en Galicia. As axudas poden cubrir ata o 50% de investimento e poden chegar incluso a porcentaxes máis elevadas se se trata de proxectos de especial interés colectivo ou que aporten unha grande dosis de innovación. Dende o ano 2016, que cando empezaron estas axudas, a Xunta insertou máis de 105 millóns a 380 iniciativas no sector da acuicultura e da transformación dos produtos do mar. Cambiando de área, a proposta da Consellería de Economía, hoxe aprobamos unha nova convocatoria incrementando nun 30% ata chegar aos algo máis de 3 millóns de euros para seguir favorecendo que mozos e mozas galegas adquiran competencias profesionais
en materia de comercio exterior. Isto, en definitiva, son, ademais, despois de disfrutar de unha destas bolsas, a empregabilidade é moi alta, tamén prácticamente do 100%, todos estes rapaces e rapazas que teñen que ser titulados universitarios de menos de 35 anos, normalmente consiguen traballo, se que non o tiñan antes, e o que queren mellorar a súa formación, pero se non teñen unha alta empregabilidade nos departamentos de internacionalización de moitas empresas en Galicia. Por lo tanto, son estadías de formación durante 11 meses para traballar en organismos oficiais vencellados ao comercio exterior, oficinas da Xunta no exterior, ou de IGAPE, cámaras de comercio, centros de investigación, empresas, agregadurías de comercio das embaixadas, en multitud de países, Dubái, Lima, Oslo, Miami, Roma, Ottawa, Berlín, Johannesburgo, en definitiva, naqueles sitios onde poden fixar as empresas os seus obxectivos de internacionalización. Xa son máis de 400 mozos e mozas os que se teñen beneficiado de que existen estas axudas destas estadías no estranxeiro para especializarse en comercio exterior. Cambiando de asunto, non de Consellería, tamén a proposta da Consellería de Economía, hoxe acordamos pedir a prórroga da concesión que a Xunta de Galicia ten dende o ano 2015, xa houve unha primeira renovación, agora pedimos unha segunda. Estou falando da plataforma experimental de enerxías mariñas, tanto maremotriz como undimotriz, que a Xunta de Galicia ten en Punta Langosteiro. Está en Punta Langosteira, 500 metros mar adentro do porto exterior da Coruña, un espacio con condicións óptimas para todo tipo de medicións e de experimentacións que teñen que ver con tecnoloxías relacionadas con enerxía maremotriz e undimotriz. Xa digo, está en dominio público marítimo terrestre, por lo tanto, é necesario pedir, había unha concesión en vigor e agora pedimos a súa extensión ata o ano 2028 e, ao mesmo tempo, volvemos a insistir para que unha segunda plataforma experimental que a Xunta de Galicia, xunto co Porto Exterior da Coruña, quere poñer en marcha para testar prototipos de eólica mariña flotante. Queremosla poñer nunha ubicación a 10 km mar adentro, tamén nesta zona. Necesita tamén autorización do Estado e aquí, ademais, se dá a paradoxa de que o Instituto para a Diversificación e Aforro de Enerxía, o IDAE, concedeu unha axuda de 20 millóns de euros para a posta en marcha desta plataforma experimental. A miña vicepresidenta Rivera, o día que tuve unha entrevista con ela, e ademais o dixo despois públicamente, falou da importancia e da aposta decidida que facía o Ministerio por esta enerxía e, por lo tanto, tamén polas plataformas experimentais que son necesarias, ademais, para ver os seus efectos e poder asustalas a nun uso máis extensivo. Paradóxicamente, nos concede unha axuda de 20 millóns de euros e, ao mesmo tempo, ten paralizada a autorización definitiva. Máis paradóxico todavía cando acaba de autorizar unha no País Vasco, que é un proxecto moi similar ao que se pretende instalar aquí. Por lo tanto, aparte de solicitar esta prórroga para enerxía maremotriz e undimotriz, volveremos a insistir na necesidade de autorización desta plataforma experimental que, por outra banda, está autorizada, aínda que sexa de feito, porque coas mesmas documentacións se aportaron 20 millóns de euros do Goberno central para a súa posta en marcha. Cambiando de asunto de Consellería esta vez, a proposta da Consellería de Emprego é dentro da estrategia remuda que, recordarán, hai uns cantos consellos, foi o xeito de tratamento e de acordo para poñer en marcha unha páxina web que puxera en contacto a negocios viables pero que poden correr en risco de pechar, especialmente en zonas rurais, sobre todo pola idade dos seus propietarios, pasan a xubilar se non queren seguir co negocio e a veces por outras causas sobrevidas e imprevistas, sobre todo cando teñen que ver con enfermedades, son negocios viables e para evitar o seu peche, a Xunta de Galicia, a Consellería de Emprego, creou un portal web para poñer en contacto as dúas partes interesadas e que a día de hoxe se ten máis de 100 persoas por cada lado interesadas en posibles traspasos. E, por lo tanto, o que facemos agora é lanzar unha liña de axudas para facilitar o traspaso destes negocios. 1,5 millóns de euros para financiar ou ben os custes de mercar o negocio, se o que é un traspaso con venta de stock, con venta do local, con todo o que supón, ou ben para tamén financiar os custes de alugamento, se simplemente o que se fai
e alugar o negocio sin perder a titularidade o propietario inicial. Xa digo que a remuda ten que ser por xubilación ou causa sobrevida, sin capacidade permanente, falecemento. Os establecementos teñen que estar adheridos ao plan remuda, decía que isto foi medrando nos últimos meses, por iso sacan estas axudas, e tamén teñen que presentar un plan de negocio que acredite que vai haber unha viabilidade nesa continuidade dun negocio que en principio é viable. E as achegas serán dun máximo de 30.000 euros para facer fronte ata o 75% tamén como máximo do prezo do contrato de remuda, se é que un traspaso con venta ou se é un alugueiro para pagar os primeiros 18 meses. E haberá, ademais, un criterio de especial preferencia para os negocios, que digo que están instalados en concellos do rural, menos de 5.000 habitantes, para evitar que moitas veces son o único negocio dese tipo nestes concellos, ou hai moi poucos, e, polo tanto, terán preferencia, e tamén se o que quere o traspaso un retornado, unha muller ou un menor de 30 anos. E, ao mesmo tempo, tamén da Consellería de Emprego, renovamos o convenio que temos a dende hai anos coa Federación Galega de Comercio, 690.000 euros para que sigan potenciando o pequeno comercio, reforzar unha oficina de asesoramento aos comerciantes, aos pequenos comerciantes, que existe hai anos, seguir promovendo cada vez máis a venda por internet e, por lo tanto, a creación de páxinas web, acceso ás canles de venta a través das novas tecnoloxías e tamén impulsar campañas de promoción con bono regalo, tarxetas agasallo, todo o que ten que ver con estas pequenas accións nas zonas comerciais onde hai estabelecementos máis pequenos. A proposta da Consellería de Sanidade, cambiando de área, hoxe acordamos revisar, faise periódicamente, tocaba agora, foi o que acordou o Consello da Xunta, o Rexistro Galego Sanitario de Empresas e Establecementos Alimentarios. Este é un catálogo que controla a Dirección Xeral de Saúde Pública en a que teñen que estar inscritos os locais que manexen algo que teña que ver coa alimentación e, por lo tanto, teñen que cumprir unha serie de requisitos sanitarios para evitar ou, polo menos, minimizar na medida posible os posibles riscos para os clientes. Estamos falando de requisitos de higiene, na produción dos alimentos e tamén no seu manipulado e na súa comercialización. Decía que hai que facer un rexistro periódico e hoxe aprobamos este rexistro a proposta da Dirección Xeral de Saúde Pública, o actualizamos e, polo tanto, decidimos que teñen que estar incorporados os locais ambulantes ou provisionais, estamos falando de carpas, de postos e vehículos de venda ambulante, as chamadas food truck, tamén os almacéns logísticos de apoio a empresas ou negocios de alimentación, os grandes almacéns que están creando para surtir despois toda a cadena de establecementos que venden produtos alimenticios e tamén calquera instalación onde se transformen ou sirvan alimentos para a súa venda, xa sexa no propio local ou a través dun servicio a domicilio. Tamén terán que estar inscritos no rexistro e, por lo tanto, paraelo terán que cumplir unha serie de requisitos. Xa digo que tocan actualizacións e estas son modalidades cada vez máis en boga, cada vez con máis puxanza, por lo tanto, teñen que ir incorporándose ao rexistro e, por lo tanto, teñen que someterse un maior control. Penúltimo acordo, que ten que ver tamén, non penúltimo, perdón, antepenúltimo, a proposta tamén da Consellería de Sanidade dentro da altísima importancia, recordarán que xa falamos disto a semana pasada respecto aos datos que manexa a Xunta de Galicia, dentro dos datos, estou falando dos datos manexados a través das novas tecnoloxías, todos son importantes, pero, lóxicamente, os que teñen que ver cos datos sanitarios o son especialmente, e ademais son os máis numerosos e non deixan de crecer. Para que se fagan unha idea, no ano 2023 houve 30 millóns de visitas, 30 millóns á web do Sergas, xestionáronse máis de 40 millóns de citas médicas e foron dispensadas 71 millóns de receitas electrónicas. Todo eso pasa pola plataforma do Sergas e, polo tanto, todo o que ten que ver coa seguridade, a ciberseguridade destes datos é absolutamente fundamental, o llanos, todo os datos informáticos que manexa o Servicio Galego de Saúde. Por tanto, o que acordamos hoxe foi destinar 38 millóns de euros para a contratación da xestión, mantemento e mellora da ciberseguridade incluída na rede de telecomunicacións dos Sergas. Un contrato de 3 anos por regalo e por 2 máis para garantir o perfecto funcionamento destas ferramentas básicas en canto á súa seguridade, por lo tanto, tamén a seguridade das comunicacións e dos datos que se intercambia o Servicio Galego de Saúde con moitísimos cidadáns.
Penúltimo acordo, agora sí, continuando co compromiso da Xunta de Galicia para establecer primeiro, saben que tiñamos un primeiro compromiso nos 100 primeiros días de goberno de chegar a 400 inmobles protegidos posta en marcha para a súa efectividade canto antes de como mínimo 400 inmobles en réximen de protección social e doblar o parque público de vivendas nesta legislatura. Pois neste camiño o Consello deulle o visto e prace a destinar 14,7 millóns de euros a incentivar que promotores públicos e privados construan ou rehabiliten vivendas dirixidas ao alugueiro accesible, é dicir, que as executen estas obras para despois poñelas en réximen de alugueiro cun tipo de protección social. A previsión é promover a construción con estas 14,7 millóns de euros de ao redor de casi 350 vivendas, 330, 340, ata chegar a 350 vivendas como máximo. Vai ir en dúas liñas, dous tipos de axudas. Unha nova liña dirixida a promover a rehabilitación ou construción de nova vivenda protexida para poñela en alugueiro polo menos durante 15 anos. Aquí irán 7,2 millóns dese total de 14,7. Teñen que ser as vivendas, as promocións de como mínimo 5 pisos totalmente accesibles e enerxéticamente eficientes cos últimos avances nesta materia. E as axudas poden ser ata 50.000 euros por vivenda con máximo de cobertura ao 50% dos custos. Isto sería a primeira liña de axudas. E a outra, esta non é nova, a que acabo de decir sí, sería unha nova edición das axudas para construir ou rehabilitar vivendas residenciais tipo cohousing ou fogares, o que chaman fogares interxeracionais. Tamén o objetivo é garantir que se poñan a aluguer, neste caso durante un mínimo de 20 anos, o caso anterior eran 15, destinamos 7,5 millóns de euros e as axudas, aquí baixa un pouco, poden ser ata 40.000 como máximo por vivenda e teñen que estar executadas no prazo máximo de 36 meses. Na liña anterior, o prazo previsto no que teñen que estar executadas é algo menor, entre 30 e 32 meses. A convocatoria vai sair publicada este mesmo mes, logo deste acordo con Consello da Xunta no Diario Oficial de Galicia, por tanto, empezan os trámites para dispoñer por este sistema, xa digo, alrededor de 350 novas vivendas de protección pública. E o último acordo, que agora pasará a explicar un pouco máis pelo amigo do Consello de Facenda, ten que ver tamén cun dos compromisos adoptados para os primeiros 100 días de goberno, ten que ver tamén coa rebaixas fiscais que este goberno leva facendo moitos anos, mantendo e consolidando as que se acordan e intentando ir pouco a pouco con sentidiño máis alá en novas rebaixas fiscais e nese senso, con esta orientación, vai este acordo. Estou falando do compromiso para a rebaixa no imposto de sucesións para as herdanzas entre parentes. Saben que prácticamente a totalidade, unha altísima porcentaxe, máis do 99% dos galegos xa non pagamos impostos en sucesións directas de pais a fillos, pero agora queremos estendelas aos chamados parentes colaterais. Estou falando de irmáns, tíos, sobrinhos, sogros, cuñados, senros, senoras. A intención é que non paguen polas herdanzas de ata 25.000 euros, con unha serie de cifras que ahora lles explicará o conselleiro de Facenda. Esta é unha primeira rebaixa que queremos facer coa intención, según as circunstancias económicas o vayan permitindo, de seguir avanzando nesta rebaixa de imposto de sucesións entre colaterais, pero, bueno, neste momento, decirles que no chamado Grupo 1, en sucesións entre parientes directos, estamos, xunto con Madrid, agora mesmo na posto cabeceiro en canto a rebaixas fiscais dos galegos, neste chamado Grupo 3 de colaterais, con esta rebaixa que agora hai que empezar a tramitar para que chegue a tempo a súa incorporación ao proxecto de orzamentos. Esa tamén é a razón de, a parte do compromiso dos 100 primeiros días, é necesario xa empezar os trámites para que se incorpore o proxecto de orzamentos, que terá que estar elaborado xusto a volta do Brao, pero con esta rebaixa Galicia convértese na cuarta comunidade de España con menos impostos para as herdanzas entre colaterais. Por lo tanto, cumprimos un compromiso, estou seguro que será moi ben recibido por moitos parentes colaterais que reciben herdanzas, para que teñan máis detalles deste acordo, lle dou a palabra ao Consello de Facenda.
Ola, bo día. Pois, como acaba de indicar o señor presidente, efectivamente, dentro do cumprimento dos compromisos das medidas para os 100 primeiros días, vimos de presentar esta proposta de modificación tributaria de medida de dotar no imposto de sucesións e doazóns. Como saben, neste imposto Galicia ven realizando unha profunda reforma normativa co objetivo de reducir a tributación polo xeral, que comezamos coas herdanzas entre familiares directos. Dende o 1 de xaneiro do ano 20, a reducción aplicable ás persoas parentes dos grupos 1 e 2 aumentanse ata 1 millón de euros, tendo como resultado, como saben, que o 99,9% das herdanzas de pais e nais e os seus descendentes non tributen dun xeito efectivo. Tamén no ano 19 alixerouse a tributación para as persoas colaterais de segundo grado por consanguinidade, é dicir, os irmáns, duplicando a reducción que viñan aplicando, pasando de 8.000 a 16.000 euros. Dende o ano 16 houve máis de 813.500 persoas beneficiarias por esta tributación, as que hai que engadir máis de 13.900 persoas beneficiarias do mellor tratamento fiscal para as herdanzas entre irmáns. Co propósito de seguir avanzando neste camiño de reducir a tributación entre parentes, acométese agora unha nova modificación da normativa co objetivo de establecer unha reducción superior actualmente aplicable e idéntica para todos os parentes incluídos no grupo 3, que son os que acaba de relatar o señor presidente, irmáns, tíos, sobriños, sogros, cuñados e senros. Unha vez valoradas as diferentes opcións, elíxese actuar sobre a reducción na base imponible, como fixemos nas intervencións anteriores, xa que podese lograrse o mesmo efecto que establecendo unha deducción. A regulación actual para este grupo de parentes, este grupo 3, na nosa comunidade autónoma, é que se aplica unha reducción diferenciada segundo sexa o grupo de parentesco respecto á persoa falecida. En concreto, cando a adquisición mortis causa se realiza polos irmáns, estes aplican unha reducción de 16.000 euros. E cando a adquisición mortis causa se realiza por calquera outro colateral de segundo grau dos que indiquei antes, es decir, os tíos e tías, sobriños e sobriñas, sogros e sogras, cuñados e cuñadas, senros e senras, a deducción é de 8.000 euros. Pois, seguindo esta mesma liña que para os parentes directos, vaise modificar esta reducción en dúas direccións. Por unha banda, unificamos a reducción para que sexa o mesmo para todos estes colaterais. Xa esteamos ante unha sucesión dunha irmá ou dun irmá ata dunha sobriña, por exemplo, e, por outra banda, esta reducción que se unifica increméntase ata unha contía de 25.000 euros, o que suporá un aumento da reducción para os irmáns dun 56% e para o resto dos parentes dese grupo ata máis dun 200%. Deste xeito, imos acadar que nas herdanzas de ata 25.000 euros entre irmáns, tíos, sobriños, sogros, cuñados e senros non se pague ningún euro polo imposto. É dicir, ata esa contía seríamos a comunidade autónoma máis competitiva e por enriba deses 25.000 euros, como dixo o presidente, estaremos entre as 4 comunidades autónomas máis competitivas na tributación deste grupo 3. Por poñerles un exemplo, as operacións, segundo o Ministerio de Fomento, o valor medio dunha transacción inmobiliaria na nosa comunidade autónoma de segunda man no ano 22 foi de 121.450 euros. Se un irmán herdase únicamente un piso por ese valor, pasaría de pagar 21.116 euros a 18.808 euros, un aforro de 2.300 euros, máis dun 11%. E se fose un tío ou un sobriño, pasaría de pagar 23.000 euros a pagar 18.808 euros, un aforro de máis de 4.300 euros, un 19%. Por tanto, esta medida aplicará a un número estimado de en torno a 9.600 persoas ao ano, que son os contribuentes que aparecen neste grupo nos últimos anos, e, segundo os nosos datos, tamén é curioso sinalar que nas herdanzas nas que concorre un parente deste grupo 3, o 95% acceden á herdanza por non existir parentes directos que poidan herdar. É dicir, non existen pais ou nais, fillos ou fillas ou netos ou netas. Noutras verbas, tan só o 5% das herdanzas nas que concorren parentes neste grupo tamén concorren parentes dos grupos 1 e 2. Pola miña parte, nada máis. Se ten algunha pregunta.
Bos días, presidente. Bos días. Dúas cuestións. A primeira referida ao proxecto de Altri. Esta mañá a dirección da empresa daba unha roda de prensa, falaba de que había desinformación. Eu quería saber se por parte da Xunta hai datos xa concretos de cal sería a achega económica que faría a Xunta de fondos públicos a Altri. E outra cuestión referida á actualidade local, a alcaldesa de Santiago di que se marxina a cidade despois de que vostede anunciase que se vai a reunir coa alcaldesa de Lugo e tamén co alcalde de Vigo e non con outras cidades, entre elas Santiago. Non sei que opina destas críticas. Gracias. Bueno, imos ver. Efectivamente, os responsables de Altri están dando información do proxecto. Creo que isto é bo. Eu les decía a semana pasada que había informacións que, poñer algún exemplo, non se asustan á realidade, por lo tanto, está ben. Despois, cada un que se forme a súa opinión sobre a objetividade e a verdade dos datos de en que consiste ese proxecto. Respecto ao financiamento, bueno, eu nunca ocultei, creo que moitísimas veces me teño manifestado, de feito, fun a Madrid cando me recibiu o presidente do goberno, foi dos asuntos principais, cun compromiso, por certo, pola súa parte, que ainda non se materializou. Despois falei coa vicepresidenta Rivera, fun falar tamén co anterior ministro de Industria, Héctor Gómez, falei por teléfono hai uns días co actual ministro de Industria tamén, Ereu, respecto a xa non só este proxecto, sino en todos os, especialmente, porque parece o máis inminente, pero todos os proxectos industriais que en Galicia, grandes proxectos industriais de creación de moitos postos de traballo que están agardando polo financiamento dos Next Generation industriais, que se reservou en exclusividade absoluta o Goberno Central, o Ministerio de Industria. Por lo tanto, é obrigado a distribuílos e a imensa maioría, xa mo teñen escoitado moitas veces, sigue como o primeiro día. Por lo tanto, permítame, non nos equivoquemos, aí está o grosso do financiamento. Se lle permite ás comunidades autónomas, como temos reclamado moitas veces, eu mesmo insistentemente, xestionar eses fondos, entón seremos responsables de que se acheguen os proxectos que os están demandando e que os necesitan. Por lo tanto, isto é o gran tema. Lóxicamente, a Xunta de Galicia, como a todos os proxectos tractores, proxectos estratégicos, avaliará dentro dos seus orzamentos a financiación que lle poda chegar. Pero eu digo que a parte fundamental, a definitiva, non para este proxecto, sino para outros tamén, é ese achegamento dos Next Generations, pertes industriais que siguen, xa non digo sin distribuir, é que algúns siguen sin convocar a día de hoxe e xa van anos. Por tanto, eu desde logo non vou perder a atención sobre esta reclamación. Se mañán a min chámame a ministra de Facenda, o ministro de Industria, o presidente do Goberno, cando poida falar con el, e me di que a partir de agora imos ter a posibilidad de distribuílos, entón, desde ese momento seremos responsables de que ese financiamento que, de verdad, é a parte fundamental, chegue, xa digo, sin persuicio, de que, conforme avance este proxecto e outros, podamos ir detallando o noso financiamento, porque en ningún caso sería comparable con esta oportunidade que está sin aproveitar. Respecto a segunda pregunta que me facía, bueno, eu creo que xa explicamos os motivos estes días. Eu tuve unha entrevista coa alcaldesa de Santiago e con outros alcaldes e alcaldesas, pois aí, desde logo menos, no mes de outubro. Estamos empezando o mes de suño, onde falamos dunha serie de asuntos. Creo que foi unha entrevista productiva, así o recoñecimos os dous, e onde, por certo, o Concello de Santiago quedou a aportar documentación para poder tomar acordos sobre unha serie de asuntos que ali falamos que ainda non está aportada. Por lo tanto, eu creo que é bo reunirse periódicamente, por suposto, cos alcaldes e alcaldesas das cidades, son os primeiros concellos de Galicia en población e en repercusión en moitos aspectos, e tamén con outros moitos. Vou ter unha reunión co presidente da Federación Galega de Municipios e Provincias a semana que ven. A miña intención tamén é reunirme cos presidentes das diputacións, por lo tanto, imos periódicamente. A razón de reunirme co alcalde de Vigo o solicitou e non tiver unha reunión anterior, eu non me reuní no mes de outubro co alcalde de Vigo e a alcaldesa de Lugo nova no posto, para entendernos. Tamén, cando hubo a sucesión na Xunta de Galicia, eu fun recibido polo presidente do goberno e creo que teño que facer exactamente o mesmo, si que a alcaldesa de Lugo quere esta reunión. Eso non quere decir que periódicamente, cando pase un tempo, sobre todo cando hai documentación de aportar pendente,
non siga tendo entrevistas, por suposto, é a miña obriga con todos os alcaldes e alcaldesas, pero interpretar isto como unha discriminación creo que, sinceramente, nin é susto, nin é asustado a realidade. Boa tarde. Tres cuestións. A primeira, que opina de que Ana Pastor, que é exministra de Sanidade, deixase a política para ir a unha empresa de sanidade privada? A segunda, se pensa que o seu partido, o PP, debería restituir a Francisco Camps en algún cargo de responsabilidade? E a terceira, como explica que Feijóo estea disposto a pactar con independentistas para facer unha moción de censura para votar do goberno a Pedro Sánchez por pactar con independentistas? Grazas. Sí, bueno, o primeiro recoñecer, que ademais é unha amizade persoal con ela, recoñecer a trayectoria longa e creo que fructífera en términos globais de Ana Pastor, no que desempeñou moitos postos de moita importancia e, sinceramente, creo que os desenvolveu ben, lóxicamente, con momentos mellores ou peores como temos todos, pero creo que foi unha magnífica política e estou seguro que agora nesta nova ocupación que vai ter está todo absolutamente valorado, coñecendo, ademais, a seguridade de 100% de que é unha transición que pode facer de todos os puntos de vista e o que lle deseso é a maior das sortes e que teña o desempeño profesional agora na esfera privada e dedicándose ademais a algo que ela coñece perfectamente, que é o mundo sanitario, como médica e como a xestora sanitaria pública, pois coa mesma eficacia coa que eu considero que fixo as cousas no ámbito público e coa mesma honradez e coa mesma capacidade de traballo que, por certo, era moi salientable. Respecto á segunda pregunta, bueno, sí, leín algún medio de comunicación que manifestaba o señor Camps a súa intención, ou polo menos nese momento, cando se coñeceu a súa solución, a última solución de moitos asuntos, que quería volver á vida pública. Non é unha decisión que dependa de mí en absoluto, nin creo que eu poda tomar ninguna determinación respecto a ningún posto que dependa da Xunta de Galicia no que el se refería. Dito isto, eu creo que unha persoa, con todo o mundo, unha persoa que, certo, despois de moitas denuncias sucesivas, das cales se foi sempre por determinación judicial, quedando libre de toda culpa, se agora, polo que sexa, decide volver á vida pública, creo que ten o mesmo dereito que calquer cidadán. Outra cousa é que despois ten que ter un nomeamento ou ser electo, eso xa non o sei, corresponde a decisións persoas súas e, en todo caso, a outras instancias que non dependen de mí. Respecto á moción de censura, mire, eu que creo que o que dixo o señor Feijóo, a situación é insostible, por lo tanto, calquera cousa que poidera servir para que este goberno cambiara ou, polo menos, que houbera outro goberno que fixera as cousas de outra maneira, na miña opinión, estou agora mesmo facendo campaña para que o meu partido teña o mellor resultado, porque estou seguro que un bo resultado nas eleccións europeas é a mellor maneira de censurar o goberno central, que creo, sinceramente, que é merecedor de moitísimas censuras e cada día nos dá un motivo máis. Por lo tanto, creo que, insisto, a mellor maneira de que poida cambiar o goberno é que o Partido Popular teña un magnífico resultado nestas eleccións europeas, as que o propio presidente Sánchez lle quiso dar, todos os días o está facendo, un carácter marcadamente plebiscitario. A partir de aí, plantexamentos de moción de censura ou non, bueno, eu estou seguro que calquer plantexamento, que non coñezo o plantexamento en profundidade, sinceramente, pero calquer plantexamento que faga o presidente Feijóo é medido e, na miña opinión, ata agora acertado. Xa as condicións, con quen sería, non sei se diso descoñezo se entrou neses detalles, creo que non, pero en calquer plantexamento, para min, a día de hoxe, e mentras non me demostro o contrario, que ni me demostrou, nin creo que me vai a demostrar, creo que está facendo unha política acertada e a oposición que este país necesita, o allá que canto antes poida ser presidente do goberno. Presidente, quería pedirlle se podía profundizar un pouco na presenza do señor Rodríguez Miranda en Argentina, un pouco de que se poden intuir os motivos e cal é o motivo da viaxe, bueno, se de alguma maneira Galicia está suplindo un pouco o que non fai a nivel diplomático o goberno do Estado ou incluso indo nunha dirección que non é a que toma o goberno. Grazas. Sí, bueno,
O secretario xeral de Migración, bueno, saben vostedes, viaxa con moita frecuencia, o que ten que facer, lóxicamente, os galegos no exterior están en moitos países, especialmente en Argentina, por lo tanto, unha viaxe encardinada en principio dentro da normalidade. É certo que acompañoume nunha viaxe hai poucas semanas que tiña un contido moito máis económico, que coincidiu ademais con ese principio de incidente diplomático que eu puden seguir as reaccións alí, xa yo relatei a vostedes en primeira man. Por lo tanto, aparte de tarefas habituais, onte estaba o conselleiro con responsabilidades en migración agora, o conselleiro de emprego tamén no Día de Galicia en Euskadi, por lo tanto, o que hai que facer é ir ali onde están os galegos e tamén acollelos aquí cando veñen como merecen, cando fan estancias temporais. Por lo tanto, este viaxe, lóxicamente, todo o que se poida facer para seguir apoiando as empresas galegas nun momento delicado, xa teñen manifestado que, desde logo, todo isto que está pasando, beneficios cero e perigos evidentes que todos poden supoñer, o galla que se reconduzca canto antes, por lo tanto, si contribuye eso tamén, pero, bueno, unha viaxe incardinada en tarefas, nas súas tarefas habituais, insisto, indo país onde máis galegos no exterior hai e tamén cunha especial encargo de seguir potenciando todo o que ten que ver coa estrategia retorna de onde veñen. Dentro uns días imos entregar outra vez as becas BEME dos que fan mestrados coas 3 universidades públicas galegas. Da Argentina ven moita xente, empeza unha nova edición e tamén vai falar diso. Boa tarde, presidente. Eu quería preguntarlle por que motivo se decidiu que todos os conselleiros menos 2 renunciasen ao seu escano e se hai que lelo en algún tipo de clave dunha eventual sucesión. Moitas gracias. Sí, mire, se fora a primeira vez, entendo que podera chamar máis atención, pero saben vostedes que no ano 2009, e mesmo, saben vostedes tamén que todos os membros do goberno, cando se fixeron as listas, foron incluídos nas 4 candidaturas, cada unha na súa provincia de orixe, e xa naquel momento, tanto internamente como externamente, todos eran coñecedores de que si os galegos nos revalidaban a súa confianza, esta circunstancia que, insisto, levamos facendo, esta foi a 5ª ocasión, se reproduciría. Eu aproveitei hoxe, ademais, no Consello de Xunta de Galicia para agradecerles a todos a súa generosidade. Renunciar a un acta que, ao final, é unha decisión persoal, pode haber unha petición, unha suxerencia, pero unha decisión persoal con enorme generosidade para centrarse nas súas tarefas de goberno. Bueno, creo que todo o mundo entende que isto pode ser, creo que tuvo bastante extensión, que algúns máis, aparte de, a miña é casi unha obriga, casi non, é unha necesidade legal a miña condición de membro do Parlamento Galego como presidente da Xunta de Galicia, pero creo que, normal que non haxa unha quebra absoluta e, por lo tanto, había que tomar unha decisión e a decisión, se queren orientarla por algún lado, na clave que vostede decía, en absoluto. Intentarei estar toda a legislatura se as forzas me acompañan e, polo tanto, intentei buscar os conselleiros que casi con máis experiencia parlamentaria e que, polo tanto, teñen unha visión, esa doble visión de goberno e parlamento que pode ser moi útil, pero non hai ninguna outra razón e intentei, sendo coherente con esa necesidade que creo que estén ao máximo centrado nas tarefas de goberno, que esa rotación de escaños chegara o máis aló posible, e creo que foi menos 2, todos os que tiñan escano, como saben vostedes, van a deixar. Boas tardes, presidente. Quería preguntarle pola conversa que mantivo o sábado coa presidenta da Comisión Europea, non sei se nos pode abundar un pouco que impresión sacou e en que se avanzou con ela. E logo tamén, se no acto do Pino se votou vostede de menos que fora quizás máis concreta no tema da amnistía, ou considera que xa deixou un apoio claro a postura do Partido Popular en España? Gracias. Mire, era a súa primeira vez, non dixo, nunca visitara Galicia, Santiago, por lo tanto estaba moi impresionado, porque recordaban vostedes, desembarcou directamente no Obradoiro, baixouse do coche, veu todo aquelo, e estaba moi impresionada, francamente, fixo varias preguntas sobre o Camiño de Santiago, despois tivemos unha reunión no interior do Hostal dos Reis Católicos, ali dixo ser coñecedora de, primeiro, da importancia da pesca en Galicia, da nosa capacidade como potencia pesqueira e de problemas que surdiran durante estes últimos meses, especialmente respecto a decisións da Unión Europea, que coñecía perfectamente a nosa opinión, e ali nos anunciou a súa intención, o que logo fixo público, de que houbera un comisario adicado específicamente e exclusivamente
os temas de pesca e que non fora, como todo agora, compartido con temas de medio ambiente. Creo que, ademais, se entende perfectamente o carácter de decisión política. Nos decíamos que, con todo o respeto e importancia da preservación medioambiental, creíamos que non é unha boa mestura, e, ademais, coñece de sobra, eu tamén tuve ocasión de manifestalo, a nosa opinión non sobre o comisario, sobre as decisións do comisario, que se queren ven a ser un pouco o mesmo mentre ten responsabilidades públicas. Por tanto, creo que unha decisión que viñera a anunciarlo aquí a Galicia, que coñecera perfectamente todo o que ten que ver con iso, creo que é importante. E despois, respecto ás... Preguntoume tamén polo nivel de execución dos fondos europeos. Eu dixenlle, por certo, que me gustaría, por suposto, que fora galego o novo comisario, se pode ser, senón, en todo caso, que fora español e, en todo caso, que fora da zona do sur, que probablemente entenderán moito mellor algunhas cuestións que teñen que ver co que nos interese en materia pesqueira. Iso tamén yo dixen. Preguntoume tamén sobre o nivel de execución dos fondos europeos Next Generation. Trasladelle o que xa lle trasladei aquí bastantes veces a todos vostedes. Respecto á súa intervención no mitin do Pino, bueno, eu creo que para quen lle quixera entender, se entendeu perfectamente o que vai a decir, é que defenderá o Estado de Dereito frente a calquera agresión, sexa quen lle agrede. Por lo tanto, si consideramos que aquí se pode estar producindo esa agresión, eu o considero, espero que sexa consecuente coas súas palabras, si renova, como se espero tamén, a presidencia da Comisión. Bo día. Quería preguntarlle se podería darnos máis detalles do rexistro sanitario que falou dos establecementos. Quere dicir tamén que eses establecementos antes non estaban pasando eses controis ou como se facía ata agora? Non, estaban pasando controis, sobre todo cando había algún tipo de actividade inspectora, pero non estaban no rexistro, que levaba tempo sin actualizarse, e agora están a todos os efectos e, polo tanto, poderán entrar en plans moito máis estandarizados. Unha das preguntas, precisamente, entendo perfectamente a súa inquedanza, que lle fixen eu ao Consello de Sanidade, no Consello, cando falábamos deste tema, foran conscientes de que a inclusión no rexistro é o mesmo que decir que haberá unha actividade inspectora reglada, donde clarísimamente no rexistro van as condicións que se teñen que cumplir e, polo tanto, tamén a capacidade de facer que se cumplan. Eso sábeno perfectamente, por tanto, a partir de agora queda unha maior seguridade, si cabe, sobre esas actividades que son moi cambiantes, moi novedosas. Bueno, saben vostedes que nos últimos anos o tema das food truck, por exemplo, o tema das cociñas legalizadas, outra cosa son as cociñas fantasma, que son ilegais, iso é unha cuestión casi do ámbito penal, pero todo estas actividades que aparecen a veces de xeito privado, pero se traballa para o público, aparte de outro tipo de reglamentacións administrativas e fiscais e laborais, tamén teñen que ter un control sanitario dun fenómeno que vai increcendo e que é bo saber en Galicia os que realmente se están adicando a eso, con independencia de que se fixeran controis, pero agora imos ter algo absolutamente formalizado e, polo tanto, moito máis fácil de controlar. Días, presidente. Tres cuestións. A primeira, hai varias fontes, entre eles o presidente da Sociedade de Climatoloxía, tamén desde as confrarías de mariscadores, a de Noia concretamente, e incluso de agricultores, falan de xa un cambio inminente na climatoloxía en Galicia e con efectos importantes sobre sectores económicos importantes. Quería saber se a Xunta ten previsto o poñer en marcha algún mecanismo de loita precisamente contra o cambio climático, é dicir, para avaliar as consecuencias que isto pode ter en impacto económico para Galicia. Despois, falaba agora mesmo de Úrsula, da presidenta europea. Quería preguntar que se volve a ser reelixida, a ver se atende un pouco as peticións que lle comentaba. Sobre esta cuestión, quería preguntar, sería partidario vostede que houbera un pacto entre o Partido Popular Europeo e a ultradereita para que continuara de presidenta? E unha terceira cuestión é, hai bastante inquietude por parte dos traballadores da Alcoa sobre a balsa de lodos tóxicos. Parece ser que a empresa está moi interesada ou está esperando un informe de avaliación da propia Xunta para ampliar esa balsa. Entón, queríalle preguntar, porque eles amosaron esa inquietude, se sabe vostede como está esta cuestión
e si se vai a legalizar unha ampliación desa balsa de lodos tóxicos sin saber o que vai a pasar hoxe en día con Alcoa. Gracias. Bueno, a primeira, sí, efectivamente. Mire, o sábado pasado, o sábado fixe unha semana, tivemos un acto das campañas europeas en Alonso, en Cangas, e pois tive a ocasión de falar e mesmo de visitar o barco do patrón maior de Cangas e falábamos deste tema. É evidente que está habendo unha reducción da produción e das capturas, sobre todo na pesca de baixura en certas artes, e hai que saber por que probablemente teña moito que ver o cambio climático. Falábamos de accións que xa se están facendo e outras moitas que hai que facer de combinación. Ademais, as cofrarías teñen excelentes técnicos, moi bons biólogos, e tamén os ten, por suposto, a Xunta de Galicia, que fagan un traballo conxunto para poder saber coa máxima precisión cales son as causas deste descenso nalgúnas capturas, a veces descensos sinalados, e ao mesmo tempo, sobre todo, prever que se pode facer para revertir esta situación. Por lo tanto, isto é unha inquedanza da Xunta de Galicia, porque é unha inquedanza dos profesionais que viven do mar. Respecto á segunda pregunta, mire, imos ver o que pasa nas eleccións europeas. A min gustaríame moito máis a candidata do meu partido. Creo que quedou establecida unha canle, desde logo, moito maior que se non hubiéramos tido ningún tipo de coñecemento persoal coa súa visita a Santiago. Por certo, creo que foi unha visita importante. Santiago, Galicia, foi o centro da campaña das europeas ese día, e son moitos países cun acto moi potente, e, por lo tanto, a mí me gustaría que volvera a ser a presidenta, xa que é a candidata do meu partido. Por tanto, xa os apoios que teña que ter para conseguilo, a min, sinceramente, se me escapan, e xa yo decía outro día, non creo que todos os partidos que ás veces se califican como ultradereitas sexan exactamente iguais, e volvemos o exemplo da señora Meloni, dito tanto pola candidata socialista como polo candidato do meu partido. E a terceira pregunta, este é un tema sensible, delicado e moi importante. Eu, cando tuve en ocasión de reunirme co Comité de Empresa da Alcoa, entre outros asentes directamente implicados en todo o que ten que ver coa actividade da fábrica, este tema saiu, e volvo a decir o que lles dixen naquel momento nunha reunión, non era aberto aos medios, pero lóxicamente había moita xente. Nos temos que ser moi estritos con un tema que medioambientalmente debe estar moi controlado, e, polo tanto, se procede do punto de vista medioambiental, igual que con todo, vou dicir, que a Xunta ten que actuar en todos os casos igual. Se procede a renovación e a permiso para a súa ampliación, o faremos, e que non podemos vinculala a, nin de logo a empresa pode vincular esta ampliación á continuidade. Son cousas diferentes, a empresa ten os seus compromisos, ten que cumplilos, hai métodos para obligarlos e non para reaccionar. Sempre dixemos que se apoiara unha intervención, se decide unha intervención, a Xunta apoiaría. Se hai unha posibilidade de venta, faremos todo o posible para favorecela tamén. Si queren seguir, que sería o desexable, dende logo tamén teremos que poñer todos os medios para que así sexa, pero estes permisos medioambientais siguen o seu curso. Por lo tanto, se todas as correccións, as condicións postas pola Xunta de Galicia se cumplen, ese permiso se dará. Me gustaría que fora así, porque, lóxicamente, facilitaría todo moitísimo máis, pero todo o mundo ten que entender que teñen que ser cousas que non se poden facer depender estritamente unha da outra. Moi ben. Moitas gracias.